fai. A posibilidade que non máis desolgados e non están aí todas. Convidados desta terceira edición do mellor festival do mundo, o Festival de Cannes. Vamos a ver. Hola, buenas tardes. Bueno, ese é un día ilusionante para nós, que nos sentimos moi orgullosos de un festival que comezou como unha broma ali en Cannes, pois intentando facer un chiste con paralelismo. Oye,